As pitas baixa choiva. Non. Digades o que queirades, os galos non son agora tan fremosos como nos tempos da miña nenez. Os galos que hoxe vexo son brancos, grises, as cristas pequeneiras e moradas, as colas como de galiña, curtas, raquenas. Cando eu era un cativo, outros galos nos cantaban. Eran unhas aves ergueitas, lanzás, majestosas. Cristas vermellas que pandeaban co pesadume, feros peteiros, ollos acesos, colo tornasolado de lene e fonxe prumaxe, podentes azas, esporas douradas e a cola un chafariz de lumes e de sombras. Con aquelas longas brumas, corvas como acaxatos, como bágoas de pegureiros e bispos orientás. Algo de militar, de real, de pontifical había naquiles galos. Capitáns de frandes, príncipes idumeos, arquimandritas, siríacos. Feitos todos de lóstregos, de veludos, de arquivoltas, de arcos da bella, de solpores, de roibens. Así era o galo máis antigo que lembro. Se vivir agora, tería 35 anos de idade, cicáis. Reinaba no curro daquela casa onde pasábamos o verán. O meu pai viña os sábados. Era novo e nos bicaba con ledicia. Merendábamos tostadas de pan con manteiga e zucre. Teñamos unha cabuxa, tan garimosa e tenra, que saía connosco e atrás de nós, como un cadeliño polas corredoiras, cando andábamos a cazar grilos. Moito quería eu aos animais. No curro pasaba unha grande parte do meu tempo ollando para as galiñas. Vías escarabellar na terra en percura de vermes e miñocas. Botáballes o millo, recollía os ovos que anunciaban co seu alporizado cacarexar. Cada ave tiña un nome posto por min. E eran tan estreitas as relacións ante min e elas que cheguei a coidar que nos comunicábamos co pensamento. E sostiña longos diálogos mentás coas bulidoras pitas e o seu fremoso e acougado rei. Unha ráfega de vento de socato conmoveu o ar, e unha nube moura esvarou polo ceo. Laiáronse as árbores docemente e axiña veouse o sol. A bouta azul fíxose gris e fría, e a choiva comezou a caer. Era unha choiva de bran torrencial, esmagadora. A terra seca bebeu arelosamente as primeiras augas. Logo, encheita, rexeitou beber máis. Pouzas e miúdos regueiros xurdiron entre a lama. Alampou un lóstrego, como se un carro de patacas emborcara a súa carga a rolar polo teito do ceo. O trono se escoitou. Non había poleiro acaroado ao curro. Recollíanse as pitas pola noite dentro da casa, nun rocho achexeitado. Aquelas eran, detrás dunha fiestra, e bollaba a chover. E de súpeto vin as pitas, mal pocadas, coas colas baixas, a chola fundida, arreguechadas ao muro, nos recantos, esmaecidas, murchas, tristeiras. A auga escorregaba por riba delas, teimosa cruelmente. Non o puiden aturar. Baixei como un lóstrego e abrinches a porta da casa, mas as galiñas non se moveron. Chameinas en van. Churras, churras! E saín o curro, atafegado, para adugar a grea a teito. Mas cando chegaba a cabo de un ave, ista fuxíame e alongábase máis cada vez. Así, mollado mesmo até non poder máis, púxenme a berrar e a chorar con moito desconsolo. Na casa foi notada a miña maniobra. O meu pai ordeou dende a fiestra a miña retirada.
Mas como ía deixar que a auga apodrecera os osos dos pobres animais? Cicabes os catarros, as palmonías, o reuma non existían para as galiñas? Meu pai decía que as súas prumas eran impermeables, pero isto non o podía eu creer. Seguín correndo detrás das pitas como tolo. Entón a miña avoa saiu con un paraugas e pretendeu recollerme. Eu non a ouvía nin a vía, sempre a chorar e a correr tras das cativas aves. Asiñas tiveron no curro a miña nai, as criadas, o meu pai, a miña tía, todos os paraugas da casa. Corría eu tras pitas, corrían os paraugas detrás miña, até que cambiou a táctica da perseguizón. Convencidos de que non regresaría a casa se as galiñas ficaban fora, os mores, escindidos en patrullas, adicáronse a cazar as aves. Pouco a pouco, mentras a choiva apouvigaba os paraugas, as galiñas foron caindo nas mans das persoas e foron sendo postas ao abrigo. Moito nos dou que facer o galo. Por fin, a miña avoa atinxiu-no pola cola, mais ao se retirar a il, esvarou e caeu. Ficou a carón do chan con todo o corpo. Perdeu o paraugas, pero non perdeu o galo. Só entón, xa ceibes da choiva os animaliños, acollínme a teito eu e todos os que interviran na cazata. Malos paraguas, estábamos todos bollados como pitos.